Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina sinxela pero efectiva. Nada de complicarse, só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola, buenos días. Con ganiñas de comezar? Moi ben, Veña, imos aló. Anxo levaba unha tempada que se queixaba de que lle doían os xeonllos e decidiu ir ao fixo e díxolle que tiña que facer, que estaba moi como entumecido, que tiña que facer máis estiramentos. Díxome que tiña que estirar moito porque tiña unhas pernas entumecidas de todo, durísimas, que son cero elástico. E dixo que o dor de xeonllos, e dixo que ao mellor se me doían as lumbares, que non me doen, que pode ser por falta de estiramento. Entón dixen, pois sí que é importante estirar, sí. Imos ca cabeciña aos lados. Movimento do pescozo, suave. Arriba e abaixo. Seguimos movendo aí suave. Ben, imos agora cos sombreiros. Bueno, Edi, teño unha proposta que facerche, Que pasou? Onte O sea, fun- indecente, non? Onte fun ao oficio e díxome que era un pau, que tiña que estirar moitísimo máis. Entón, como sempre estiramos as prisas, eu decía de sacar algún exercicio Cambiamos. e meter máis estiramentos. Eu estou con Anxo. Porque é moi importante, porque dixo, donche os xeonllos porque estiras pouco, e eres un pau, e tes as pernas moi ríxidas, e non sei que. Entón, Chamouche pau. Xuntamos as mans. A ver, non che digo que non, pero por eso digo que aos telespectadores que hai que estirar moito despois. Nós temos o tempo que temos e temos Pero que facer. Nós podémoslo facer despois. No descanso podémoslo facer antes de marchar Pero para non casa. faemos, non E faemos. además, estirar podemos estirar a todas horas. Crecer non imos crecer, pero Total, que non. cambiamos. Non, pero sí que estou de acordo con Anxo en que estirar é moi importante e deberíamos estirar máis, pero non temos todo o Pero tempo que nós do non o mundo. imos facer. ou facer unha clase solo de estiramentos e mobilidade. Mira que o intentamos, pero non hai, non hai. Vos contar de non traballar. Non hai maneira. Juntamos pernas. Se o di oficio, nós non podemos discutir. É un profesional. Pero Efectivamente. Anxo, ti, ademais de estar aquí, tamén faz cousas por fora, non? Estás aí... Fago, pero tamén estiro pouco, porque xa, teño tempo limitado tamén. Cambiamos. Bueno, quedou comprobado que o de estirar con Anxo non vai, Sí. verdad, Anxo? Bueno, vai, pero aos poucos. Os pouquiños, bueno. Pulsos nos cellos. Pois podedes vos creer que hoxe teño Hacia maniotas dentro. de traballar. Te traballar. Iso sí que foi boa. Que sí! Cambiamos de man. De tanto camiñar. O de pé, aquí, perdón. Aquí, xuro. Sempre me pasa, o primeiro día que me reincorporo así ao traballo na resi, Hasta despois teño dentro. maniotas. Cantos kilómetros andaredes? Pois onte fixen uns 8 e algo. Claro, encima puxando... Moi ben. Ben, unha vez que finalizamos a mobilidade articular, imos pasar ao quecemento e para a sesión de hoxe o que imos necesitar é a esteira, os halteres e as gomas. Collemos todo e imos aló. E viña con maniotas de traballar, sí, sempre me pasa. Cando levo así, pois, como algún tempo sen traballar, cando me incorporo, debe ser de facer, de tanto camiñar xunto e con esa presión, esa rapidez ou o que sexa, pois sempre me dá maniotas. Ben, unha vez que xa temos todo, imos coller as gomas para o quecemento. Ti na residencia cargas ca xente? Depende do sitio no que estea, pero sí. Nos aquí cargamos con Anxo. Collemos esta posición, a goma e abrimos. Non, digo xo porque queres que non se andas cargando a xente e todo, como o fagas, xa, eso tedes como unha técnica, non? Para... Sí, temos que seguir non como mancarnos. a técnica da ergonomía, de coller as ser o máis precisos posible, indo rectos e intentando non mancar a espalda, sempre facendo forza coa Coller abdome aí tamén, un peso libre, por así decirlo, non? doblar os xeonllos Claro. tamén, é que... Por eso te preparas aquí impulsativo. Claro, estuvemos moi ben. Veña, agora imos coller a goma, levala aos pés, pisamos no centro, todo axuda, Home, claro. E imos abrir cunha
e con outra. 30 segundinhos de traballo. Quentando aí as perniñas. Hoxe, na clase, imos alternar halteres e gomas. Imos facer exercicios, 2 series de cada unha cos halteres e outro cas gomas. Xa fixemos aí atrás. Parece que gustounos a cousa, non? Sí. Imos repetir. Un poquinho máis. 5, 4, 3, 2, 1, vale. E xa para rematar, estando así, o que imos facer son agachamentos, colocamos as gomas deste xeito, baixamos, apretamos glúteos e arriba. Levamos o cucar atrás, lombo recto. Un pouquinho máis. Últimos segundos. 2, 1, vale. Moi ben. Veña, imos pasar xa a parte principal. Imos alternar halteres e gomas. Bueno, propuxo estirar máis na clase, pero claro, é que pois non hai tempo. Entón, pois, podémolo facer despois por a nosa conta tamén. Eu, por lo menos, penso que sí. E o primeiro exercicio son os trasters, o que menos me gustan a mí de todos, vale? Así que, imos aló, sin medo. As mans aquí, os halteres nos ombreiros, baixamos, facemos agachamento e arriba estendo. Veña, así me gusta. Imos facer 10 repeticións, van 4. Oito. 9. E 10. Deixamos halteres ao ladiño. E agora imos facer o mesmo cas gomas. Pisamos no centro. Ben. Por adiante. Aquí estamos, nesta mesma posición. Collemos aire baixar e arriba. Iso é. Cucar atrás, lombo recto, mirada a fronte, estendo brazos. 7. 8, ánimo, 2 máis. 9. E 10. Perfecto. A min os trastes non me molestan. De feito, gustanme, porque aí fas todo. Fas perna e brazo, fas todo. Entón non me molesta. Se é verdad que o Edi non lle gustan nadiña. Efectivamente, non lle gusta e xa os mete de primeiro. A min os trastes, pues, ni me gusta ni me disgusta. Veña, imos seguir traballando os sombreiros. Agora o que imos facer é elevación lateral, de acordo? Cando era pequena eu os trastes non era facer este exercicio. Era ser revoltoso, non? Decían, ai, é máis trasto, neno, a nena. Veña, agora imos aí 10 elevacións laterais. Collemos aire e soltamos. Brazos semiflexionados. Levamos en vigo cara adentro. Cada vez que subimos os brazos, aí a esta altura dos sombreiros. Pernas semiflexionadas. 7. 8. 9. Vale, moi ben. Imos agora cas gomas. Mesma posición. Pisamos no centro, pernas semiflexionadas, brazos semiflexionados, lombo recto, collemos aire, exhalo. Moi ben. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Imos agora co remo. Imos colocarnos desta maneira.
cun só altere, o que imos facer é o seguinte, collemos aire nesta posición, lombo reto, exhalo, levando o cóbado cara atrás. Cóbado preto das costelas. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Veña, cambiamos agora de brazo, cambiamos de lado. Mesma posición, collemos aire, arriba. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Deixamos os halteres e tócanos agora cas gomas. Pisamos co pé esquerdo, collemos aí o salinte, tensamos goma. Veña, e agora o mesmo exercicio ca goma. Lombo reto, mirada a fronte, collemos aire, exhalo. Catro, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, estamos traballando moi ben, Veña, seguimos así. Este ritmo, traballando con halteres e con gomas. Se na casa non temos gomas ou non temos halteres, pois facemos as dúas series co que teñamos, vale? Collemos aire e exhalo. Seis, 7, 8, moi ben, 9 e 10. Perfecto. Veña. Si, hoxe a clase foi amena e moi áxil, porque como había que cambiar dos halteres pa goma, tal, para facer o mesmo exercicio con dous elementos distintos, pois foi levadeira e gustoume moito. Agora, xa, nesta mesma posición, xa de xeonllos, colocamos os halteres deste xeito, brazos extendidos, e o que vou facer é, ao exhalar, levar os cóbados cara arriba, vale? Mantendo os halteres xuntos. Veña, imos aí traballando o trapecio, 10 repeticións. Estamos? Estamos. Collemos aire, exhalo, levando os halteres sempre preto do corpo. E acaban a altura do queixo. E as orellas, os cóbados preto das orellas. 4, 5, 6, 7, envío cara adentro, 8, moi ben, 9, e imos ca última, e 10. Genial. Vea, non hai parada aquí, Non E hai, imos ao bo ritmo, non Gusto? Podemos nin falar. Non temos Nada. Non temos tempo nin para falar. Nada. Veña, agora, cos xeonllos, vale? Pisamos cos xeonllos, cruzamos as gomas, collemos os extremos. Estamos? Collemos aire, exhalo. É o mesmo movimento. Cinco, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos. Así no exercicio do trapecio non... Viñeme arriba, dixe, bueno, collas de 5, pero despois dime conta que non iba a poder. Dixe, bueno, prefiro facelo ben, e collín as de 2. Veña, agora imos traballar os músculos pequeniños, imos traballar os bíceps, xa nesta mesma posición, imos aproveitar que estamos así. Cóbados preto das costelas, antebrazos miran a fronte e imos cas dúas a vez, vale? Collemos aire, exhalo. Parece que estamos castigados aquí de xeonllos, Alguna vez te castigaron así? Unhas cantas.
A min de pé, de rodillas, non. A min de rodillas, nunha baldosa toda a mañá. A min botarme da clase por pasillo, sí. Pero como había máis xente expulsada, pois facíamos unha tertulia. E Tampouco última? nos pasaba. Non che facía a ti expulsar, Estrella, Porque non verdad, me coñeces moito. Se me dixeran ponte aí diante mirando para min e atendesme, pero que te boten fora. Bueno, andábamos de parranda de todas as clases do pasillo, porque en todas había, sempre estábamos os mesmos, xa nos coñecíamos. Veña, imos agora cas gomas, mesma posición. Coloca, Estrella, ves, estabas distraída, Ves? Expulsada. Collemos aire, exhalo. Nos xogábamos a ver quen se sentaba máis tarde. Porque cando entraba o profesor tiñamos que levantarnos. Entón un iba a afilar, o outro iba a subir e baixaba unha persiana, o outro non sei que, hasta que empezaban. Veña, fora da clase, fora da clase, fora da clase. Al final Sete. acabábamos 3 ou 4 fora. 8, Os amigos, claro. Chica, Claro. 9 e 10. Moi ben. Veña, agora imos traballamos os bíceps, tócanos os tríceps. De xeonllos tamén. De xeonllo non. Veña, imos traballar en cuadrupedia. Veña. Veña. hoxe apetecelle estar de xeonllos aquí ao profesor. Veña, agora nesta posición, co cóbado aquí preto das costelas, collemos aire, exhalo, estendo cara atrás. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Tócanos outro braciño. Mesma posición. Veña, collemos aire. Exhalo. Fixadevos. Primeiro, co brazo flexionado. Aquí, posición de inicio. Collemos aire. Exhalo atrás. Iso é. Nove e 10. Relaxo uns segundinhos atrás. Mellor en cuadrupedia para facer os tríceps, sí, sí, porque de xeonllos non tes a mesma estabilidade. Así apoias unha mão, polo menos, pois, faise mellor. Veña, imos deixar o halter a un ladiño. Imos colocar a goma deste xeito. Imos traballar co brazo dereito. Así me gusta, moi ben. Cóbado preto as costelas. Collemos aire. Soltamos cara atrás. Oito, 9 e 10. Cambiamos de brazo, mesmo exercicio, veña, estamos rematando, Collemos aire, soltamos. Sete. 8, 9 e 10. Relaxo atrás. Veña, imos agora a traballar o abdomen. Imos coller o haltere. Estiramos pernas, estiro brazos cara atrás. Collemos aire, exhalo, vou cara adiante. Acercamos o haltere e os pés. Mira, Anxo, Sabía que me ibas a decir. Moi ben. Vistedes, como si. É que Así con me gusta. Peso, peso, si. Axúdanos, verdad? con peso levase moito mellor. Confiábamos en ti. Xa sei, xa sei. 7. 8. Mira, profe, lo que hago. Que 9. decíamos de pequenos. Mira, profe, lo que Tal hago. cual. E 10. Deixamos agora o haltere.
Imos coller as gomas que tamén nos van a axudar. Porque ímolas pasar debaixo dos pés. Na planta dos pés. Imos cara atrás. Estamos. Bueno, a ver Vale. como vai isto. E agora collemos aire e exhalo. Van 3. Manteño os pés no chan. 4. Non irá por min. 5. Ai, Cuidado. 6. 7. Ánimo, quedan os 3. 7. 8. Ai, ai. 9. 9. E 10. Veña, que xa só nos queda un exercicio e xa rematamos. E 10. Ai, Ai. me gusta. Seguimos traballando. Oxita, pois maravilla. A mí se me poñen con que subir, motívame. Motívame non, é que é máis sinxelo, porque é como que tes un punto de apoio. De outra maneira, pois non tes. E Raquel xa é unha profesional do sit-up con haltere. Agora falta ser profesional ca goma, pero con haltere moi ben. Xa para rematar, imos facer a táboa. 1 minuto. Mira que Vale? simpático. É un gracioso. Sí, É un gracioso. Imos colocar os cóbados, antebrazos e imos aguantar aí o que podamos, vale? Intentamos chegar 1 minutiño. Cóbados debaixo dos sombreiros, estiramos pernas e aí, comezamos a contar. Estrela, o cuca ahora abaixo. Ai, deixadeco tranquilo. Repartimos ben o peso do Só corpo. pode corrixir o Emi. Os sombreiros de Noemi cara adiante. Aí, así me gusta. Anxo perfecto, Raquel perfecto. Estrés e cuiño. Ai, Aí. Baixa un pouquiño. Aí. Bueno, aí non che vexo, se nos estás no chan xa. claro, é que é así o corpo, que lle queres? Aguantamos aí, veña. Xa queda menos. Ánimo, ánimo aí. Manteño, apreto ben os abdomen, apreto ben. Repartimos ben o peso do corpo. Podemos cun minuto e moito máis, se queremos, Eu podo con 40, o que pasa? Últimos segundiños. Estamos xa na conta atrás. Ai. 3, 2, 1. Vale, moi ben, fenomenal. Moi ben. Levamos xeonllo cara adiante. A mí desconcentradesme co cu, si non, xa facía ben. Bueno, que tal a clase, rapaces? Moi ben. Ben, non? Gustaronme ese sit-up. Sí. A mí Sobre todo co haltere. Sobre todo co haltere, sí. Pois a mí- Cambiamos. Despaciño, ímonos colocar de pé. Vale, imos coller o brazo, leválo cara a nós. Cambiamos. Recordade na casa estirar moito máis. Xa dixo Anxo que había que estirar, así que vamos a facer caso. Grazas. Pero na casa. Venga, cóbado. Imos cambiar agora de brazo. E dixo mínimo 40 segundos de estiramento 3 veces. Iso, facedelle caso, Aficio. Veña, collemos aí arriba, soltamos o baixar, más xuntas, a un ladiño. Din que é moi bo estirar antes de ir dormir. Eu teño que recoñecer que nunca o fixen, Cambiamos, pero din que axuda a dormir mellor. Imos cara ao centro, despaciño cara arriba. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño, corpo e mente, agradeceno. Eu son Edio, vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben, bo traballo.